rato, tío. Nada, vamos ver. As novidades que hai son as seguintes. O propio día, o pasado martes, celebramos unha terceira manifestación e enterámonos que o día seguinte, bueno, ese mesmo día, lle chegou a Zona Franca a notificación do Concello na que se lle abre un expediente o consorcio da Zona Franca polas instalacións de Proveco que ten aquí nas antigas instalacións de Canse. A Zona Franca, o Concello, dalle un prazo de 15 días para que responda a ese requerimento en relación a que están en situación irregular estas instalacións, que é outro almacén como que tiñamos aquí enfrente. Entón temos que agardar o que responda a Zona Franca. Zona Franca que fixo a súa vez, Zona Franca como estes terreos que estén cedidos á Autoridade Portuaria de Vigo, tamén se dirixiu a Autoridade Portuaria de Vigo, para que, supoño que se queren alegar algo en relación á apertura deste expediente que abre o Concello de Vigo, a Concellería de Urbanismo. O prazo acaba o día 17, e o venres, non? Se lembra mal. Entón, ben, a ver se o entre o venres e o lunes podemos saber algo. Ben, isto é un procedimento administrativo lógico. Tamén aquí, inicialmente, a esta empresa se lle fixo exactamente igual. O Concello mandou un primeiro requerimento, logo houve unha suspensión cautelar que non cumpriu e logo houve unha resolución definitiva. Entendemos que no tema aquí de Cansa vai se dar a mesma circunstancia e van se dar os prazos semellantes. Nos que temos que facer? Estar en riba para que se cumpran os prazos, para que non se dilaten no tempo e a maior brevidade posible hace unha resolución de urbanismo na que ordene o peche desas instalacións. Entón, o dos dez días é un procedimento lógico. Non pode haber indefensión, quer dizer, a administración ten que comunicar as partes que se lle abre un expediente e teñen dereito a alegar. Non van ter nada que alegar, porque esas instalacións, non se sabemos, e o propio Concello tamén o sabe, que están en unha situación irregular, que carecen de licenza municipal, pero iso non quita a que se lle comunique as partes afectadas pois o seu dereito a alegar, porque senón, reitero, se podría dar unha situación de indefensión. Entón, o procedimento administrativo é así. Nos a maiores que fixemos, bueno, este día tamén se estivo indo ao Concello, nos volvemos a reiterar por escrito o tema da solicitude da colocación do sinal de limitación de tonelaxe aquí na Avenida de Guixar e tamén que se proceda ao elevado dos pasos de peóns, ¿no? Como hai algún tramo de aquí de Teixa ou de outras partes de Vigo, para garantir tamén a vosa seguridade, ser que a xente, cando queira atravesar a rúa, que non teña perigo de que un camión non pare ou que un coche non pare, porque aquí hai un problema cos camións, pero tamén é certo que hai un paso de turismo elevado, iso non o podemos negar, e inclusive que van a bastante velocidade. Entón, nos dirixímonos por escrito nova vez a Concellería de Tráfico exixíndolle que tomen medidas para garantir a vosa seguridade. Mandamos tamén hoxe unha nota de prensa con este tema. Porque que non quede só no tema dos almacéns, que é importante. Aquí hai varios problemas, hai o almacén dos camións, dos contedores, perdón, e o paso dos camións. Porque ás veces na prensa parece que o problema é iso, os almacenamento de contedores. Sí, é un problema, pero o segundo, e tan importante como outro, é o paso continuo de camións que van a estes almacéns ou que van aos terreos da DIF ou que van a empacador. Entón, nós tamén temos pendente unha entrevista co concelleiro de tráfico. A todo momento ainda non se dinou a recibirnos. Eu o comentei xa creo que o martes pasado que o luns, fixo ante unha semana, atopei no concello e parei e dixe, mira, estamos pendentes de ter unha reunión contigo. É o que respondeu, que estaba moi ocupado, porque está na deputación, e que a ver se nos podía recibir, oi, por favor, recíbenos, pero ben, a verdade, até día de hoxe, non nos recibimos. Logo, xa lle comentaba onte aquí aos veciños, que estaba desde aquí algúns pola tarde, que este xoves hai pleno municipal, hai un pleno mensual, pero este xoves hai un pleno extraordinario, porque se vai proceder a aprobación inicial dos orzamentos do Concello de Vigo do ano 2018, que se queren aprobar antes de final de ano. Entón, hai un primeiro pleno que este xoves. Se se pudera ir ao pleno con os cartéis, sería moi conveniente que puxera a cuestión relacionada pois o problema que se está padecendo aquí, o paso de camións, o almacén de contedores, etc. O pleno é a 9 da mañan, se non estou mal informado. Sempre son a 9 da mañan, este non vai ser diferente. Ali hai que estar un poquinho antes das 9. Si se pode, si se pode. Si pudiera decir un grupo, pois de 12, de 15 personas, sería moi conveniente para ali, no concello, visualizar unha vez máis o problema que está desando. Aquí, logo tamén Manolo me estaba a comentar que hai aí un escrito para presentar na Fiscalía para que a xente asine, non? Entón, ao final,
aquí los vecinos y vecinas que quedaron al final una denuncia, no supo nada para ninguén, únicamente presentar de fiscalía, no xulgado, unha denuncia en relación aos problemas que os aquí se están a padecer. Non supón ningún problema, ninguén que se asuste, porque cando se fala de xulgado parece que a xente diste en vez, non? Non pasa nada por asinar un escrito dirixido xulgado, mas está aí paralelo. E ben, isto son as novidades que hai. Entón, temos que ter un pouco de paciencia, eu sei que hai pouca, pero os prazos da administración son eses. O importante é que estamos aquí reunindo, que estamos pendentes que o Concello saiba e a Autoridade Portuaria e o Consorcio da Zona Franca, que estamos seguindo movilizándonos, ainda que non sexa con manifestación, que estamos tendo asambleas, hoxe coa nota a ver o que sae mañán na prensa, pois vamos ver. Nos mandamos as notas, non sempre sabe o que queremos, eu sempre o digo, porque hai xente que se cree que os medios de comunicación publican o que lle mandan, non, publican o que les queren, nunca publican o que nos queremos, publican o que les queren. Cando queren nos quitan moito, por exemplo, este lunes nos quitaron bastante co tema da P9, non? Pero é porque les queren, non é porque nos, non porque les foron os que nos chamaron. En relación a iso, quero decirvos dúas cousas. Temos dúas actividades esta semana por parte da asociación. Primeiro, venres, xunto coa asociación de vecinos de Chapela, vamos a facer unha concentración nas Torres de Padín a 7:30 da tarde. Por que ali en Padín? Porque nos o que levamos tempo pedindo é con Chapela e outros colectivos tamén é a supresión do tramo de peaxe que hai de Rande a Vigo, se ti ves desde Rande ata o centro da cidade, non se ves desde Rande, pois sí, tens que pagar unha peaxe. Non parece lóxico que logo de 35 anos e cando do outro lado da ponte non se paga peaxe, aínda se siga pagando, creo que son 90 céntimos. Logo, que se paga tramo urbano a P9 no sentido de que se lle paga novos accesos para descongestionar tamén o tráfico en parte de Teis. Nos temos pedido que se faga un acceso, sería moi viable, por iso se escolle Padín, porque ali se podría fazer un acceso. Se vos vides de Rande Puxeiros, naquela raqueta que hai ali, se vos pixades alguna vez cando estades xa para conectarvos coa P9, casi hai unha saída ali feita. Iso permitiría que non tivéramos que sair necesariamente en Buenos Aires. Bueno, os que vides en Guixar teríades que sair en Buenos Aires, sí ou sí, pero mellor os que viven na zona de Teis, da Rioxa, ou da Paradela ou de Chapela non te pedían por que sair a Buenos Aires. Entón, o que se leva pedindo desde aí a non sé que ese vial xexa que se integre no casco urbano da cidade con entrada de accesos, con entradas e saídas, ¿no? A supresión da peaxe e logo tamén un tema importante é que se padece un problema grave co tema da contaminación acústica. A xente que vive aí ao lado da P9 desde as 4 pontes ou desde Chapela ao centro da cidade é unha absoluta barbaridade do ruido que hai. De feito, non é que eu digamos, non, sei que a propia Audasa, que é a propietaria da concesionaria, recoñece en estudos que o tramo de Teis é un dos que padece máis nivel máis alto de contaminación acústica. E aquí, hasta ese momento, non se está feito nada. E acabo xa, é moi curioso que cando vas a Portugal, que sempre se pon como un exemplo, moitas veces, de que parece que están máis atrasados que non, sei algo que é mentira, se vas a Porto, ves que nas entradas ao Porto hai pantallas acústicas. Aquí non hai ninguna. Vos vides desde Rande ao centro da cidade coas vivendas ao lado, aí en Boán o podedes ver, ou aí en, como se chama, no Toural, de dentro, non? No Toural, ou... Na Robleda, que están, ou en as Coutadas, que están as vivendas ao lado. Da P9 non hai ninguna pantalla. O asfalto, hai asfalto para reducir, a mitigar o ruido dos coches, ou nada. Eu vos conto unha anécdota que mellor vos pode parecer barbaridade. Eu vivo na zona das Sete Torres. Entón no verán, cando teño a xanela aberta da casa, de madrugada escoito un zumbido. Digo, pero este zumbido que era aquí da miña rúa? Non, é desde Buenos Aires. O paso de coches é tan forte que o vento trae, non? Te imagínate aqueles que viven ali ao lado. Eu supoño que xa estarán habituados, logo de 35 anos. Pero non é razoável que a Audasa, que gaña tanto con esa P9, que nos quita cada vez que pasamos por ela, que recada millóns de euros anualmente, que non invista ni un só céntimo en 35 anos en mitigar a contaminación. Entón, o do venres, se podedes achegarvos ali, pois estaría ben, porque en Chapela se está movendo bastante, eu creo que pode sair unha concentración digna. E logo, o sábado, para acabar a semana, vamos a facer un magosto diante do mercado. Entón, invitarvos a todos e a todas os que queirades achegarvos ali, organizámoslo desde a asociación cos comerciantes do mercado por primeira vez, onde que o magosto xa viñamos celebrando desde hai bastantes anos. Este ano vamos a facer diante do mercado, vamos a colocar unha carpa, así que se chove non ter medo,
pola xiada vai a ver viño e, bueno, vamos a tamén traer un grupo de música. Bueno, que era bailar, xa non é problema, logo dunhos viños se baila. Non digo que iso, que estades convidados a castañas asadas o sábado aí no mercado. E ven, eu non sei, se queremos falar algo. Mira. A partir das 5:30 PM. O acceso da autovía na calle Buenos Aires, iso despejaba todo eso tamén. Tamén, pero non só que decimos aí, nós temos dito tamén, claro, o de Padín non quita de Buenos Aires, pero non só pode ser en Buenos Aires, porque Buenos Aires xa soporta un nivel de tráfico elevado. Se ti lle metes máis entradas e saídas, o mellor aí o colapsas. Non só que lle decimos ao goberno, bueno, é a nosa opinión, que faga algún tipo de estudo, que estuden o nivel de tráfico que hai e que vexan cales son as mellores opcións. Porque, claro, máis é que pagamos ao Buenos Aires e nos quedemos con unha solución parcial. De Buenos Aires, sí. Primeiro está o tráfico de Buenos Aires, todo. Bueno, no, pero decimos non só Buenos Aires, Padín tamén. E o mellor é que hai que facer outra entrada e saída noutro sitio. E iso ten que ser os técnicos e iso. Claro, coa menor afección posible. Porque cando falamos de facer entradas e saídas, sempre hai obras. Entón, iso é un problema, tamén. Pode haber afección. Si, eso dixo.